nun restaurante fino lle chamarían crepes. Pero nós, aquí, na cociña de cousas de comer, o prato que imos facer hoxe lle chamamos filloas recheas de marisco. Fernando, por onde empezamos? Eso, primeiro. Polas filloas. Primeiro comezamos por decir cales son os ingredientes, así grosso modo. Moi ben. Pois para facer as filloas utilizaremos fariña, ovos, leite e unha pinga de sal. Para facer a salsa rosa imos a facer unha mayonesa con ovo, aceite, un pouquiño de vinagre, tamén zumo de naranxa, perrins, ketchup, un pouquiño de tabasco, un pouquiño de brandy. Eso, a mí eso me gusta. Por aí está a salsa rosa. E logo para o recheo de marisco, lógicamente, un pouquiño de marisco, uns langostinos que xa temos previamente pelados, e un pouquiño de carne de boi. Filloas recheas de marisco. Ingredientes. Para as filloas: medio litro de leite, 2 ovos, 125 gramos de fariña, 40 gramos de manteiga, unha pizca de sal. Recheo: 800 gramos de marisco limpo, neste caso boi e langostinos, leituga cortada en xuliana. Para a salsa rosa: un ovo, 2 decilitros de aceite de oliva, unhas gotas de vinagre ou de limón, sal, un chorriño de zume de laranxa, ketchup, unhas gotas de salsa perrins e unhas gotas de brandy. Ben, pois xa de volta da praza de Abastos, ti xa vin que andiveches facendo a masa das filloas. A masa, a crema, porque máis que unha masa é unha crema, non? Porque é cremosa. É mezclar os ingredientes que dixemos. Sí, a fariña, o leite, os ovos. Se pode facer a man, como fixeches ti. Ou un batidor. Ou mellor por o batidor e incluso os que teñan por unha Thermomix. Ou así. Por aquí se está. Ben, hai outra cousa que, mentras el fai as filloas, que agora ti que faz, colles? Engrasar un poquinho a sartén para que non se nos peguen as filloas. Que isto que non o quera facer con manteiga, o pode facer con unto, con unto, con touciño ou con aceite de oliva. Eso queda a gusto de cada que. Esperamos a que quente un pouquinho a sartén. Subimos un pouco máis ou non? Sí, un pouquinho. Ben, os langostinos non paga a pena explicar como se pelan, porque eso, o sea, supoño que todos estamos afeitos ao mesmo. No caso do boi, como xa o explicamos no día que fixemos o salpicón de boi, tamén saltamos ese paso. Así que, bueno, non sei se isto vai... Sí. Bueno, a primeira sempre é para temperar a tisola, non? Toma, bota aquí. Sempre hai que ter unha cousa destas a man. Logo facemos outra. Antigamente na aldea facíanse na pedra. Seguro que era moito máis. Xusto, botaban o mellor todo o día aí para facer un feixedelas, de 50, 100 filloas, todo o día. Malia que no caso das filloas doces, o que compre, que canto máis finas esan mellor, no caso destas que imos rechear, e sobre todo de marisco, non convén que sexan excesivamente finas, excesivamente delgadas, non? Xusto. Bueno. O que lle dá a manteiga cando se fan na manteiga é un aroma moi fino, moi suave. No caso do touciño é máis penetrante. Claro, son grasas distintas. Ben, posto que xa máis ou menos esta é outra das historias, de non queimarse.
pois as filloas bueno, xa as temos. A primeira sabe peor que a segunda e a segunda peor que a terceira e a partir da quinta xa saben todas perfectas. Así que é cuestión de que practiquen e que se asusten sobre todo. Hai que aceitarse o lume a ti sola, porque as veces... Imos agora a facer a salsa rosa. Ben, unha vez feitas as filloas, agora que nos compre facer a salsa? A mayonesa. A mayonesa que é a base da salsa rosa, non? Xusto, unha mayonesa entón, casera. Que vamos utilizar, ainda que podese facer con xirasol, nos imos utilizar hoxe un oliva suave, non? Temos un ovo dentro. Un ovo, e botámoslle... A ventaxa de que a mayonesa, aquí sí que se pode facer a ollo. Xa está. Sí. Un pouco de vinagre, non? Unha pinguiña de sal. Sí, o vinagre xa o temos aquí fervido. Moi ben. Pero vamos a botar logo. Vamos primeiro a batilo. Simplemente vamos a coller o... Pois opera aí desde... O cousiño este. É tan fácil como metelo hasta baixo. Apretar. E empezar a subir para arriba. E como vedes a mayonesa xa se está facendo. Sí, sí. Esta, como decíamos, é a base para unha salsa rosa, na que o color e o sabor... En que orden queres que che vaya echando os ingredientes? Os ingredientes non, vou botar ali no bol. O que me podes botar un poquinho de vinagre aquí. Un poquinho de vinagre. Deste que temos aquí. Xa... Unha gotinha. Que como xa lles dicen, ademais de vinagre, ou mellor dito, en vez de vinagre poden utilizar, se o prefiren, un zume de limón. Xusto, mira, a mayonesa xa temos. Ben. Entón, agora operas aquí no bol, non? Neste bol de cristal. Vamos botar aquí. A continuación, vamos botar o resto dos ingredientes que fa falta para facer a rosa. Aquí hai un orden especial ou... Non, aquí penso co orden do... Dos factores dun alterado produto. Aquí está o ketchup, non? Sí. Que este é o que lle dá o color, non? Dime o que fago. Un pouquinho, non é moita cantidad. Un pouquinho máis. Ahí. Aí xa me pasei, non? O zume de laranxa. Tamén, suficiente. Unha gotiña de Perry. De Perry Mason. Un pouquinho. Sí, empregábamos a salsa. É pouca cantidad, non hai que botarle moito. É un pouquinho de brandy. O brandy. Tamén. Suficiente. Bueno. Xa temos a salsa rosa. Sí, rosa desde logo, eh. Ahora que podemos cortar un pouquinho de orella de burro. Aí sí, para facer... Unha juliana, pues finiña, para mezclarla con marisco. Pois... Pues... Colle aí, eu agarro aquí. Amigo, que me gusta ver como lle das o coitelo. Nada. Eso é que a mí non me sai. Además, ningún medo. Bueno, esto xa chega. Vai directamente aquí, non? Sí, xa facemos aquí a mezcla toda. Por aquí, un pouquinho de carne de boi. Desmigada. E lle vamos a añadir tamén... Tiñas por aí uns trozos de langostinos que tamén estivese cortando, non? A ver... Todo para aí. Xa está. Este é o recheo. E agora a cousa é tan sinxela como coller a filloa. A filloa. Que temos que coller un plato primeiro para emplatar. Xusto. Que faz primeiro? Que fago? Lle das unha forma, non? Si, mas simplemente recheala. Estamos dentro. Ahí está. Esto, e agora, unha vez que tal, o metes no plato, lle pos aí un... Vamos poner dúas coliñas de langostinos.
así para que asomen, ¿no? Eso, para que miren que teñen algo dentro. Exacto, que no crean que aquí hay, que es todo de pantalla. Aquí temos unha mostra. Xa saben que coas cantidades que lles dimos se poden facer 8 ou 10 generosamente. E logo a que lle apeteza ca, pois botarlle un pouco máis de salsa ou tal, ali tes xusto, un poquinho de salsa rosa, un pouco máis de salsa rosa que se presentaría e tal. Esto tal como está rematado, que ten que ir ao frigorífico, non? Sí, para comer en frío. En frío. Muy ben. Pois entón, xa saben, unha vez rematada esta operación, pasamos a refriar no frigorífico e cando chegue o momento de sentarse na mesa, pois daremos conta delas como si fora, bueno, como si fora non, como que, como un apetitoso entrante, unha entrada. Ademais, moi apropiada para os días de primavera e verán, porque é unha entrada fresquiña, non? Xusto. Pois moi ben, xa saben, crepes, como din por aí fora, filloas recheas de marisco, receita de Fernando Paredes. Fernando, moitas gracias por estar outra vez con nos. Nada, a vos. Filloas recheas de marisco. Ingredientes. Para as filloas. Medio litro de leite. 2 ovos, 125 gramos de fariña, 40 gramos de manteiga, una pizca de sal. Recheo. 800 gramos de marisco limpo, en este caso boi e langostinos. Leituga cortada en xuliana. Para salsa rosa, un ovo, 2 decilitros de aceite de oliva, unhas gotas de vinagre ou de limón, sal, un chorriño de zume de laranxa, ketchup, unhas gotas de salsa Perrins e unhas gotas de brandy.